día 8 de maio de 2016 ás 8 horas. Dentro do orden do día, na parte resolutiva, o primeiro punto é a aprobación se procede da acta da sesión anterior. Algo que decir? Votos a favor? Punto número 2, aprobación se procede do Inventario Xeral de Bens e Dereitos do Concello elaborado, actualizado, coa asistencia da Deputación Provincial que se substitúe ao anteriormente vixente. Sí. A verdade que non dou tempo a examinar este punto 2 na súa totalidade, porque son tres tomos e bastante amplios e tal. A verdade que imputamos unha visual así de media hora e tal, pero a cantidad de erros que vimos xa en media hora pois a verdade que nos abriu un pouco, porque intentar que sean bens de propios bens particulares como son os montes de San Mamés, os montes de Canedo, os montes de Canedo, de Cubero, de Adraño, e algúns particulares, como pode ser encima de Lomans ou ao lado de Lomans, parece-nos un erro, pero garrafal. Creemos que debe retirarse, ou polo menos a nosa proposta é que se retire o punto do orden do día, que se corrixan os erros pertinentes que hai na elaboración do inventario de bens, que son moitos, porque xa te digo, en media hora vi uns cuantos, como pode ser, por exemplo, a capilla da Plaza de San Gregorio, que está inventariada aquí, que non sei que ben, cando nun pleno se nos dixo que era un ben na iglesia, que todo estaba ben, pero máis palabras textuales súas, e creemos que hai unha cantidad de erros que non son de recibo, que se elabore ben, e logo o noso voto vai a ser en contra da elaboración deste inventario de bens polos seus defectos, e nós proponemos que se retire, que se protexen os defectos que hai existentes e que se trae outra vez na plena. Partido Popular. Nós non temos tempo material de comprobar, pero eu supoño que non están propiedades escritas da Mancomunidade sobre os Montes, non? Isto, o traballo elaborou no estudio técnico, subí a un concurso a empresa esa, o material, a parte de fazer eles traballo de campo, ao que se remitiu foi ao texto, a referencia catastral existente xa ahora, nomeadas ao Concello de Carnota e o anterior inventariado. Nós o que podemos dicir con respecto a isto é que todo modificado, todas as alegacións que se fajan van a corrixir, non hai dúbida. O que pasa é que nós, detalle por detalle, se te aparece nas referencias catastrais como a Concello de Carnota, nós o fin foi que a Diputación de alguma forma nos sufragou este traballón, a non se acontecese, e o fin é, alguns problemas que estamos detectando de que agora a xente de fora, non lle mete a culpa a xente de fora solamente, tamén pasa cada quinta, mayoritariamente que a xente de fora compra propiedades e están, a veces meténdose en terreno, en chan público, non? Entón, ter unha ferramenta útil para que a Secretaría de Intervención poda certificar como para alegar en contra deste tipo de cuestións que cada vez son máis comuns no Concello. Non, por desgracia non, o sea, non recolle os camiños, porque os camiños son xa un capítulo a maiores, porque é un problema non só da propiedade pública, sino que hai moito camiño de servidumbre. Entón, estamos moi por definir, e a parte que, os camiños registrados non estén en un Concello, porque é unha pasta, moi grande. E nós, neste campo, non hai de para quitar a filosofía que deixo xa por delante dos tiros, polo que nós queramos roubar nada a nadie, nin a ninguna comunidade de montes, nin a ningún vecino, nin nada. Todas as alegacións que se fajan, estas resolvense en 15 días, estas alegacións. A mí pasou a título privado, cando van dar unha referencia catastral. Os plazos son de 30 días para presentar a alegación. Non, ao posterior, cando se faga, non hai problema nesse caso. Eu, a ver,
personalmente, non sei se terás metido na tua xestoría, terás metido casos deste calibre, non? De que a mellor unha propiedade vai a de outro, faise unha alegación por catastro, demóstrase que é teu, aos 15 días, logo outra vez, xa que a tua referencia catastral co teu nome, co teu apellido. O sea, é un tema que hai que ir lavando así, porque senón somos incapaces de como se fai este traballo. Así de propiedade por propiedade, 50.000 propiedades para como justifico a sentenza. Eu, ao fio do que falaba Moncho, por exemplo, Moncho ainda está, ainda a día de hoxe, que o campo de fútbol de Galiño era dos vecinos. Cando nesta casa hai un papel dun ano que se lle pode dar interese que creo que é do ano 1930 e pico, onde o Concello é o propietario desa masa que é unha hectárea, casi, e por cruzou unha carretera, pero é o Concello de Carnota, apareceu un papel en registro arriba, un archivo. O sea que é moi... Sí? A feito do que diste, que se pode dar, eu preguntei aquí nesta casa se se podía, se iba a estar a exposición pública este inventario de bens, e dixeron que non hai exposición pública, non palabras textuales todos. Non hai a exposición pública como trámite do procedimento non quere dicir que pero existen documentos, como sabes, un inventario. O que necesitamos desde o punto de vista técnico é un documento sobre o que podamos certificar, obviamente, se ti xa dixeches 2 ou 3 exemplos que poden ser incorrectos, estaremos pendentes. E cada ano, o importante é un ahorrar, pero o que non é de lógica, eu imagínate, veciño de Lariño, neste caso son de Liga e tal, e vexo o monte de Lariño, distrito, o monte de Cadeiras, o monte de tal, que non me parece lógico, porque por lógica a administración o que está é para resolver problemas, non está para crearlos, perdón. E San Mamén, eu creo que os vecinos de San Mamén, cando metes a maiores un problema que non teñen, porque o monte de San Mamén se sabe que é monte comunal e monte de San Mamén, a propiedade é aquel, porque se mete no inventario de bens cando se podía evitar todo eso, o campo de fútbol de Lombans, as propiedades que están en frente do campo de fútbol de Lombans son particulares, porque se lle mete os vecinos particulares nun problema para recurrir para todo, cando non hai necesidade de que se lle mete ese problema. Eu creo que isto está mal feito, está feito nun despacho con certificacións catastrales ou como queres chamarte, e que non ven a casa. O traballo hai que facelo ben, a empresa cobrou, verdad? Pois entón hai que facer ben o traballo, e este traballo non está ben feito. Se está metendo os vecinos as propiedades, tanto particulares como as propiedades comunales, nun problema que non existía. E a administración, neste caso o Concello, está para resolver problemas, para facilitar a vida aos vecinos, non está para crear problemas. Eu creo que o máis prudente é corrixir estes erros que hai que, a verdade, que son pero moitos viciosos, ponte un conflito que a iglesia ahora tamén, e lle colles de capilla, e lle colles todo. Eu creo que o máis prudente, e esa é a nosa proposta, é retirar este punto do orden do día, que se corrixen os erros e que se traia de novo. Ahora, non é a miña decisión, e os votos están aquí. A exposición ao público, polo que vexo, non a vai haber. Por lo tanto, o recurso dos veciños estará cando isto se eleve a registro, non? Entendo algo así. E, por lo tanto, non sei, crear problemas a veciñanza de Carnota non é a labor deste concello. Por lo tanto, o noso voto, e o repetín antes, con respecto ao campo de fútbol de Lariño, de que usted falaba que no ano, evidentemente, unha donación por parte dunha familia ao Concello de Carnota en ese ano, pero está demostrado, ademais, con actos que ademais demostrei ao secretario, o interventor, que nun pleno houve unha emerxenación que se ven a dona de Lino Túñez Vidal, que era o representante dos vecinos de Lariño, que era pura parte de Lariño, por unha cantidade, me perdí que foran daquela 20.000 pesetas,
e está inscrita nun pleno, hai unha acta plenaria no cal se vendiu ese terreno. Se non se registrou, xa é outra historia, pero está vendido, hai unha acta notarial. Por lo tanto, mellor é que sea o Concello, iso é o digo, a ver se entender. Pero o que está escrito e está nas actas é ese. Por lo tanto, vos sois. Tedes a maioría, pero a maioría tamén dá responsabilidade. Queda unha pregunta por facerlle a vostedes, se me permite. Digo, porque isto son referencias catastrais do seu goberno, xa, que xa estaban no seu goberno, pero xa estaban antes, non? As referencias catastrales non existe goberno e non sei. As referencias catastrales están en catastro. Do anterior inventariado estaban xa referenciados ao número do Concello de Carnot. Nos 8 anos que estuve eu non se fixo un inventario. Xa estaba inventariado. Xa estaba inventariado de antes. E usted non o corrigiu. E antes, non o Xa estaba parece que e usted, pero sabe que ten que facer un inventario, renovar o inventario cada ano. Pois, vale. Se non se fixo, podía buscar usted aos técnicos e non conta mí. Bueno, usted se di cada ano 8 anos como que fixo. Así que... Bueno, vale. Partido Popular, Estudio de 22. Non vamos a este. vale. Votos a favor? Abstencións? Non. Votos en contra? Punto número 3, solicitude de ditame ao Consello Consultivo se procede no seo do procedimento de revisión de oficio da licenza outorgada o 8 de setembro de 2017 pola Xunta de Goberno Local para a construción dun centro de interpretación e un campamento turístico en Louredo, Salvamento. Isto non se vota, non? Pero bueno, bueno, no. Hai que dar conta, non é? El pleno solicita el dictamen, pero tenéis también que, bueno, Algo hacer que vuestra decir. conformidad con se formula. Algo que debe ser isto? Votos a favor? Non hai votación. Di que mellor é votar, di o secretario. Creo lembrar que na última ocasión votáramos. Sí, Xa comentamos tamén que Sí. unha solicitude por parte do goberno local que non facía falta votar, votouse igual. Por iso que dixen con as actas, ainda que non fai falta votar, votamos, pois non está de máis a formulación do acordo. Porque se hai que votar, a miña pregunta técnica e xurídica a ustedes, señor secretario, Sí. votas a proposta de resolución íntegra. Realmente, agora solicitamos o ditame. Despois de recibir o ditame, correcto, Pero agora, usted me... será cando se adopte a resolución definitiva de nulidade ou non nulidade parcial. Sí. Ben. Votos a favor? Abstencións? Punto número 4. Aprobación se procede do POS adicional do 2026, segunda fase. Algo que decir? Denegar? Decimos o que sempre vimos dicindo últimamente, que nos parece un pouco excesivo o que se gasta para gastos correntes, cando ademais non hai un plan, non hai unha previsión ni unha planificación de plan municipal para de obras, non? Non entendemos, bueno, usted nos explicará por que se sacou a que estaba no original, no complementario que era o Pinto, verdad? O saneamento do Pinto, non? Sí. Había dúas. O Pinto era da Carrasqueira. Sí, se incluía Carrasqueira e se instituía do Pinto polo tema do bicho. En principio, nos choca que se sacara do Pinto ir tranquilamente, a reducción correspondiente dos gastos do que se gasta para gastos xerais, gastos correntes, perdón, e bueno, seguimos dicindo que eu creo que é unha mellor planificación
un plan público para obras municipais, sería conveniente para saber onde está. E por outra parte, seguimos sin saber para que van destinados os gastos correctos, porque vai todo, pero creemos que é efectivo que estes veñan reflexados, por lo menos na documentación do pleno que se dedica a cada diputación, vai para alumbrado, para lixo, para o que sea, creo que creemos que é obligatorio que vai reflexado, e aquí non se reflexa absolutamente nada. Sin embargo, nós vamos a votar a favor, porque todo que se paga eu, pero seguimos dicindo que nos votamos falta planificación nestes gastos correntes e cando van, sobre todo, destinados a contratos, ao máis excesivo, contratación de contratos menores que prácticamente non son públicos e, ou polo menos, a xente non se entera deso. Partido Popular. A favor. Votos a favor? Punto número 5, mocións presentadas. Presentada por PNG, moción para exigir ao Goberno da Xunta de Galicia a gratuidade da autovía AG 55. Leva a porta nada máis. Sí. Deste verán. Bueno, Sí, non. non é a P9, é a G... A que tipo te tiver que non. Ves que te unha cosa. Demandar, espera, demandar a Xunta de Galicia a eliminación das peaxes e a instauración da gratuidade plena da autovía A55. Este é outro. Este é outro, pero non dixo. Pero creo que a documentación, a moción, está na documentación. No, pero pensaba que iba a ler a outra antes de votar. Non fui a que dixo ela antes. Dixo dúas. No, dixo a primeira, a G 55, que hai que ver no orden do día. Hai outra, pero esta é a primeira que dá no orden do día. Sí, a primeira que é esta. Estaban bailadas na nosa documentación. Outra cosa, Se o alcalde ten a ben a someter a votación. Ah, sí, eu pensei que ibas a ler algo. Non, digo acordo máis. Vale. Hai que tomar, porque se supón que a moción a ten todos e a ver todos. Vale, correcto. Votos a favor? Por unanimidade. Outra moción presentada polo BNG en relación á defensa das traballadoras e traballadores galegos en contra da criminalización das baixas laborais por parte do Goberno da Xunta de Galicia. primeiro, a Corporación do Concello de Carnota amosa o seu rexeitamento á proposta irresponsable da Xunta de Galicia de endurecer e dificultar o acceso ás baixas laborais, pois considerar que criminaliza de xeito injustificável a clase traballadora galega. Segundo, o Pleno de Carnota solicita á Xunta de Galicia pedir desculpas públicamente ás traballadoras e traballadores galegos polas acusacións intolerantes de fraude e absentismo vertidas desde a presidencia do Goberno galego. Terceiro, o Pleno de Carnota insta a Xunta de Galicia a reforzar de xeito inmediato ao persoal da sanidade pública, especialmente na atención primaria, como medida imprescindible para garantir unha atención rápida e eficaz que reduza os tempos de recuperación das doenças laborais, abandonar calquera estrategia de privatización da xestión da saúde laboral a través das mutuas, por ser unha deriva vulnerable para o sistema público e os dereitos laborais, incrementar as políticas de prevención de riscos laborais e a vigilancia sobre a siniestralidade para frear o elevado número de accidentes e mortes no traballo en Galicia, unha situación que resulta insostenible. Cuarto, dar traslado destes acordos ao Goberno da Xunta de Galicia e os acordos parlamentares
con representación no Parlamento de Galicia. Algo que decir? Partido Popular? Votos a favor? Pasamos a parte de control, dar conta das resolucións que consideran do alcalde na última sesión ordinaria, dar conta da liquidación do orzamento 2025. Algo que decir? Se a dar conta, podemos intervir ahora ou podemos intervir? Podedes cando querades. Bueno, Erramos e preguntas. sí, no tema do dar conta da liquidación do votamento, a verdad que resulta curioso algunhas cifras. A veces a contabilidade municipal non é moi de entender para o que pero desde logo cando as cifras son de un resultado planetario deste exercicio de menos un décimo de 214.000 euros, é difícil entender que depois haxa un remanente que sería positivo de casi 600.000 euros. 600.000 euros, 500.000 euros. E outros 96. É difícil de entender, non? Bueno, se nos dice que, bueno, ao final ten que haber un plan financiero, non sei se vai ese plan financiero vai vir ao pleno para aprobación. É o que está en vigor desde o ano pasado, Remate este ano. Entonces, para nós é difícil entender que haxa un resultado de presupuestario negativo e un remanente de tesorería tan elevado. Por outra parte, vemos que hai uns direitos pendentes de cobro, de doloroso cobro, con un presuposto como o noso de 404 millóns, sin inversións, que haxa uns direitos pendentes de cobro de difícil ou imposible cobro, e tal como di, de casi 800.000 euros. É dicir, ou o presuposto está moi apuntado no seu capítulo de ingresos, nos seus capítulos de ingresos, ou non é entendible que haxa os direitos estes non pendentes de cobro, ou de imposible cobro, que se potencia 200, casi 800.000 euros. Para nós non é moi entendible para o personal que está feito no tema de contabilidade, será menos ainda. Non sei se queres que considerar algo. Non vale a pena, porque dá conta e non creo que haxa. Evidentemente, cando se meten todos os ingresos de capítulos de inversión por parte de Diputación e Asunto do Estado nun remanente, que penso eu que é un capítulo de inversión pasaxeiros e non deberían estar no remanente, pero bueno. Tens que pensar que o Estado parlamentario é os dereitos reconocidos menos as obrigacións de a liquidación exacta do que ingresamos e do que gastamos. O remanente nos debería os dereitos pendentes de cobro menos as obrigacións pendentes de cobro máis os fondos líquidos. Aí as magnitudes son diferentes. Certamente aplícanse uns artículos da Lei de Facendas para determinar cales son os dereitos de recaudación e tamén é certo que hai que facer unhas declaracións na contabilidade. Correcto. Eu entendo que o real, digamos, é o balance entre o que ingresos e gastos e o resultado é negativo por 214.000 euros. Eu creo que corrigir eso e evitar gastos que, por certo, nos aqueles dos decretos da alcaldía, por parte da alcaldía, ao mellor se non vai explicar se algo aquilo, que non dudo que non sexan justificados, que conste, por lo menos, que a xente sepa o que hai. A pregunta é, no mínimo, ver se gastaron 37 minús por un valor de casi 2.000 euros e a quen foron? Bueno, se fía o voluntariado. O voluntariado. Non, tiña esa dúda,
que non sexa tal. Me sorprendía que polo menos o Grou non era aquí. É o culpeiro. Por eso que me extrañaba que non fora É o Vigante Rois. que non viña a segunda de 35 euros o mes. E despois tamén hai outras cuestións que supoño que serán para a Escola de Música na gaita de Seivane, para o rei de Seivane, que bueno, gustaría tamén, non digo que me faga falta, instrumentos musicais, pero gustaría que se inventariara e que ese inventario conste que a gaita un día de mañá non estea por aí. Simplemente eso. É importante, xa que o mencionas, que o inventario, unha das novidades é que está conectado a novidade. Entón, non podes contabilizar se non inventarías ao mesmo tempo. Unha cousa que permite que teñamos actualizado o inventario, porque senón non podemos contabilizar. Xa, pero A ver, como respecta a gaita e os instrumentos que se compran para a Escola de Música, intentamos ir todos os anos mellorando a calidad, mellorando o instrumento, e facemos sempre caso aos técnicos que son os si eu non digo que non, fai falta unha gaita, eu digo que hai un etiquetín, xa está inventariado. bueno, non sei, pero me tenho a pensar por outro día. Acaba de ser que se pode detallarse, non se ve. Xa está inventariado. Será. Hombre, se non está inventariado, que se dé nas redes sociales, o sea que Se non digo máis. Se quer paso a outras preguntas, sí. nada, preguntarle se arreglou ou viu algo do tema do arreglo da montaña, das capturas da montaña, o inverno, pois tocounos bastante, se arreglou algo arreglo, porque, bueno, non podemos estes días, No, de momento, pero aí atrás estaban completamente desfeitos. Estamos, agora que dá un tempo bo, estamos pendentes de meterlle que se chama aglomerado, que temos agora de volta, para tapar os curados, claro. Pero non só arriba, máis sitios. Estamos pendientes de contratación, pendientes de contratación, temos agora 7 contratacións a prol, 7 contratacións para o Obradoiro, 4 para a PEL, pero bueno, estamos contratando. Por día, Partido Popular. Bueno, levanta esta sesión. Muchas gracias a todas y a todos. Sabes que eu vou a